Bueno, xa é a primeira vez que entrei na sala de lectura dos documentos do Tratado de Libre Comercio entre a Unión Europea e os Estados Unidos. Ese cuarto oscuro, como lhe chamo eu, porque ao final son unha habitación pequena, 4 paredes con varias caixas fortes donde están guardados eses documentos. E o que teño que decir así en primeiro lugar é que non acedín a nada moito máis novo, moito máis importante do que xa coñecemos. En segundo lugar, o que lín sigue me preocupando enormemente, e en terceiro lugar, que ali non está toda a documentación nin está todo o que se está discutindo. De feito, algún dos documentos que consultei facía referencia a anexos que eran importantes para saber do que se estaba falando, que logo os anexos non estaban ali, non? Entón, creo que como conclusión, sigue sin haber transparencia, sigue sin haber toda a transparencia que é necesaria, tanto de cara aos diputados e diputadas, que logo temos que discutir sobre este tratado e que temos que decidir, bueno, decidir se o ratificamos ou non, e tampouco cara á sociedade, cara á ciudadanía. E o que sí tamén se confirma é que é un tratado que abarca absolutamente a todos os campos da nosa vida, e que, bueno, eu creo que a conclusión é seguir dando batalla para que haxa transparencia, seguir dando batalla para que coñezamos realmente en cada momento todo o que se está negociando, e seguir dando batalla contra este tratado entre os Estados Unidos e a Unión Europea, que vai ter consecuencias tremendas para a nosa vida diaria.